Hoxe imos falar disto de dous puntiños que ás veces se colocan en riba das vogais G e GI. E por que se poñen? Pois se colocan cando queremos que o U soe ao pronunciar G ou GI, GUE, GUI. Imos ver algúns exemplos. Na antigüidade non había estes aparellos de música. A lingüista quere moito ao seu gatiño. A miña irmá é bilingüe. A pesares de pasar moito frío, non conseguín ver pingüíns. Está claro, non? Se queremos que o U da G e do GI soe, sempre temos que poñer dous puntiños en riba do U. A diérese. Ata aquí a clase de hoxe. E agora tócache. Soamente unha destas tres palabras leva diérese. Cal é? Rodea, guirnalda, ungüento, salgueiro. Xa o sabes? Pois vexamos a solución. Imos a rodear ungüento. A U soa en ungüento. Genial! Máis contidos e fichas interactivas e imprimibles en profiaracelis.com. Graciñas.